Ben, boa tarde a todas e a todos. Benvidos á sesión do Pleno Ordinario de hoxe 28 de febreiro. Empezamos co primeiro punto, que é a aprobación da acta do 31 de xaneiro. Algúnha manifestación? Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O segundo punto é dar conta do informe de avaliación de cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica 2/2012, resultado do suministro de información correspondente ao cuarto trimestre de 2018. Damos conta. O terceiro punto, dar conta do informe sobre o cumprimento da Lei de Morosidade correspondente ao cuarto trimestre de 2018 e damos conta. O punto número 4 é a aprobación inicial da modificación puntual sétima das normas subsidiarias de planeamento de Bergondo, corrección de erros materiais. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en xuntanza ordinario de 21 de febreiro de 2019, ditaminou favorablemente, por unanimidade de votos a favor, a seguinte proposta de acordo. Primeiro, 2 de marzo de 2016, a medio resolución 205/2016 adxudícase o contrato menor de servizos para a redacción de varias modificacións puntuais das normas subsidiarias do Concello de Bergondo, arquitecta Dona María Ríos Carballeira. Segundo, a 19 de outubro de 2016, a Dona María Ríos Carballeira presenta o documento ambiental estratégico e borrador da modificación puntual, páxinas 1 a 8, primeiro e páxinas 11 a 17. Terceiro, o 10 de febreiro de 2017 ten entrada a resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático pola que se formula o informe ambiental estratégico no cal acórdase non someter a modificación puntual a avaliación estratégica ordinaria. Cuarto, 27 de outubro de 2017, a arquitecta redactora presenta a documentación técnica denominada modificación puntual das normas subsidiarias planeamento municipal, corrección de erros, Concello de Bergondo, documento para aprobación inicial, outubro de 2017, que recolle as precisións indicadas no informe ambiental. Quinto, recibironse os informes sectoriais indicados no informe do arquitecto municipal de 10 de novembro de 2017 que se indican de seguido. Informe do Ministerio de Fomento, regulado no artigo 11 do Real Decreto 1367/2007, zonificación acústica, obxectivos e calidade e emisións acústicas sobre estradas aos efectos do artigo 16.6 da Lei 37/2015, recibido 6 de agosto de 2018. Informe do Ministerio de Fomento para os efectos do artigo 72 da Lei 38 de 29 de setembro de 2015 do sector ferroviario, recibido o 29 de novembro de 2017. Informe do Ministerio de Fomento con base na disposición adicional segunda do Real Decreto 2591 de 4 de decembro de 1998 sobre coordenación dos aeroportos de interese xeral e a súa zona de servizo, recibido o 9 de xaneiro de 2018. Cuarto, informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo efectuado con base no disposto no artigo 24.2b do Decreto 158 de 2 de xuño de 2005 relativo ás competencias autonómicas na zona de servidume de protección de dominio público marítimo terrestre, recibido o 6 de agosto de 2018. Informe da Axencia Galega de Infraestructuras aos efectos do artigo 11 do Real Decreto 1367/2007 de 19 de outubro, polo que se desenvolve a Lei 37/2013 de 17 de novembro de ruído. Consta efecto da solicitude de informe 15 de novembro de 2017, non consta recibido. Informe da Deputación Provincial da Coruña para os efectos do artigo 11 do Real Decreto 1367/2007 de 19 de outubro, polo que se desenvolve a Lei de ruído, consta efectuada a solicitude de informe 15 de novembro de 2017, non consta recibido. Sexto, con data 23 de xaneiro de 2019, a arquitecta redactora presenta a documentación técnica denominada modificación puntual das normas subsidiarias do Concello de Bergondo, corrección de erros, documento para aprobación inicial, xaneiro 2019. Considerando os informes do arquitecto municipal emitidos ao longo do expediente de datas 3 de novembro de 2016 e 10 de novembro de 2017, informe favorable á aprobación inicial de datas 17 de decembro, 1 de febreiro de 2019 e informe aclaratorio de datas 6 de febreiro de 2019, o informe xurídico emitido pola Xunta de Urbanismo 17 de novembro de 2017 sobre o procedimento a seguir, informe favorable á aprobación inicial de 15 de febreiro de 2019, asinado pola Xunta de Urbanismo coa conformidade da Secretaría Xeral do Concello e Interventora. Tendo en conta que en relación aos informes non recibidos de
A Axencia Galega de Infraestructuras da Deputación Provincial operou silencio positivo e tendo en conta que concluíron os traballos de redacción do documento necesario para a aprobación inicial da sétima modificación das normas subsidiarias de Bergondo denominado corrección de erros materiais consoante o contido do artigo 60 da Lei do Solo de Galicia e que a competencia para a aprobación inicial e do Pleno por maioría absoluta do número legal de membros da Corporación de conformidade co disposto nos artigos 22.2c e artigo 47.2e da Lei regulador as bases de réxime local, unha vez examinado o expediente, propós ao Pleno da Corporación, previo ditame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación puntual sétima das normas subsidiarias de plenamento de Bergondo, corrección de erros materiais, expediente 2017, X999-155, redactado pola arquitecta Dona María Ríos Carballeira. Segundo, someter este instrumento de planeamento, así como expediente completo e información pública durante o prazo de 2 meses mediante anuncios que se publicarán no Diario Oficial de Galicia en un dos xornais de maior difusión da provincia consonte co disposto no artigo 66 da Lei do Solo de Galicia. Terceiro, trasladar a documentación aprobada a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para que realice as consultas previstas no Informe Ambiental Estratégico de audiencia aos municipios limítrofes e solicite os informes sectoriais autonómicos preceptivos que deberán de ser emitidos no prazo de 3 meses, transcorrido o cal se entenderán emitidos con carácter favorable consonte co disposto no artigo 60.7 da Lei do Solo de Galicia. Cuarto, solicitar os informes sectoriais non autonómicos preceptivos exixidos logo da aprobación inicial consonte coa legislación vixente que indicarán os servizos técnicos municipais. E quinto, a presente aprobación inicial da modificación das vixentes normas subsidiarias non conleva a suspensión de licenzas de ningún tipo por non afectar a clasificación, cualificación urbanística, parámetros das ordenanzas nin aproveitamento urbanístico consonte co informe do arquitecto municipal do 1 de febreiro de 2019. Ben, pois como lles comentábamos no pleno de xaneiro, trataríamos de traer esta modificación neste mes e é a continuación precisamente da que falamos anteriormente, a de precisións de ordenación. Nesta que se contratou ao mesmo tempo, que é a de corrección de erros, a cuestión básica sigue sendo a mesma e é, bueno, pois a incongruencia moitas veces entre nas actuais normas subsidiarias que rixen en Bergondo. Neste caso que hai unha incongruencia clara entre o texto e malos planos e a partir de aí, e como explicou o arquitecto municipal na pasada comisión informativa e a proposta tamén dos servicios técnicos, se encargou este documento que a intención é de que se aprobe hoxe inicialmente, que despois terá que pasar os procedementos legais oportunos, pedir as autorizacións sectoriais e demais, e que fai que os informes que poidan emitir tanto os técnicos como tamén os xuristas pois poidan ser con moita máis claridade e ademais con moitísima máis garantía, non? Xa digo, aquí o que hai unha non correlación básica entre planos e texto. E unha cuestión importante realmente é que se ten que engadir realmente como núcleo urbano o de Bergondo Miodelo xunto co de Guísamo, xa que realmente así figuraba xa nas normas subsidiarias, pero non despois tampouco nos planos. Por lo tanto, bueno, como xa se indicou na proposta, non hai suspensión de licencias. Insisto tamén no que dixen na anterior, non hai tampouco unha reordenación ni unha reclasificación do terreo e afecta pois a totalidade do concello, tanto suelo rústico, urbano como tamén de núcleo rural. É unha cuestión, xa digo, necesaria pois para a maior garantía dos técnicos municipais e realmente ao final de todos que cando se conceden as licencias. Isto non significa, como dixen tamén no mes pasado, que as normas actuais teñan que sustituir o traballo que se está facendo para aprobar un pexón, que realmente é o que necesita este concello e cuestión na que se sigue traballando. Ten a palabra, non escrita. Gracias. Bueno, mi argumentario es similar al expuesto en la modificación sexta, aprobada en enero del 2019. Hago crítica al tiempo transcurrido desde la contratación hasta la fecha, 3 años, y mi voto va a ser igualmente favorable en cuanto que este texto corrige y aclara contradicciones contempladas en la normativa vigente hasta la fecha. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias.
Nosotros entendemos también que, después de escuchar al técnico municipal, que esto va a redundar en una mejora de la seguridad jurídica para los ciudadanos. Nuestro voto va a ser a favor. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Sí, pois xa como dixen en xaneiro, isto volve a ser todo a última hora e correndo. Se fai 3 anos empezamos con isto, quere dicirse que polo menos desde o ano 2002 os técnicos municipais están nun limbo case cos temas legais, por non adaptalo canto antes. Tamén no pleno pasado nos queixamos que de ter isto adaptado posiblemente poderamos acercar a posibles inversores a Bergondo, cousa que ademais o concelleiro non adscrito dixo que era así, que desde que habían empezado con esta modificación pois habían manifestado xente interesada en vir aquí, se recolle na acta de xaneiro. Por tanto, digo o de sempre, todo atrás, correndo e a última hora. E vou a preguntarle, canto costou este informe? Se mo tivera preguntado, pois no anterior pleno yo diría. Non teño dato aquí, señor Perfecto, concelleiro. pois para facer un informe de 3 anos que ainda encima lle faltan informes sectoriais, polo que digo aquí, faltan informes, bueno, xa se vea eso, pois non falta nada, mire, é certo, está todo moi ben feito, perfecto, agradezolle que traia vostede a última hora a 2 meses das eleccións semejante historia, que é a modificación das normas polas que nos regimos. Perfecto. Un apunte, a modificación das normas por as que os reximos que non son do ano 2002, que son do ano 92. A lei do solo é do 2002, a primeira modificación. As normas subsidiarias, que é o que estamos cambiando aquí, nós non temos capacidade para cambiar a lei do solo, son do ano 92. Claro que faltan informes sectoriais, hai informes sectoriais que se teñen que pedir precisamente Entón, despois. por que se ría cando dixen eso? Faltan os informes sectoriais que se deben pedir. Pero entón, por que se ría? Eu quero saber, porque cando un está preguntando algo, por que vostede se ríe? Se acaba de reconocer que faltan ainda informes. Que foi o mesmo que dixen eu. Explíqueme por que sempre se ríe. Bueno, a ver, teño a capacidade de rirme igual que teño a capacidade de chorar. E non llevo tampouco pedir permiso a vostede para facer, señor concelleiro, se vostede está facendo unha pregunta e realmente quere que lle responda, terá que deixar que lle responda. Outra cousa que queira ser un monotema e que o que pretenda é oír a súa voz aquí. Ben, se faltan informes sectoriais, claro que faltan informes sectoriais a día de hoxe porque ten que pasar o que estamos facendo hoxe, aprobar inicialmente e a partir de tamén solicitar os informes sectoriais. Por iso digo que sempre terán que faltar informes sectoriais porque son post a aprobación inicial, que é o que se fai hoxe. Esa era a miña aclaración e se lle molestou a miña sonrisa, discúlpeme porque non era con ánimo de que lle molestara. Solo unha última pregunta. Desde a primeira aprobación da lei do solo do 2002 se puido haber feito isto? Pois mire, pregúntelle vostede aos técnicos, ao mellor sí. Eu o que sei é que isto é unha cuestión que sobre todo xurdiu pois a partir de cando se contratou, a partir de hai pois eso 3 anos, 2 anos e medio, e precisamente por eso se decidiu a dar este paso. Pero isto non xurdiu cando se contratou por segunda vez o plan general? Non. Pero se vostede nun pleno anterior dixo que cando se empezou a redactar o plan general, debido a que iba a ser para un longo tempo, que non iba a ser actual, os técnicos estaban pedindo isto. Efectivamente, e de feito dixeron incluso nunha comisión informativa. Entonces, ten a palabra o voceiro de Anova. Noso voto é favorable á proposta. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. O punto número 5 é a solicitud de revisión de oficio do acordo plenario do 31 de maio, non é do 28 de maio, acordo que proceda. Ben, antes de dar lectura á proposta, e dado que outro día comentamos na comisión informativa, pero non foi un asunto dictaminado na comisión informativa, procede ratificar a inclusión na orde do día. Algúnha manifestación en contra da súa ratificación para incluir na orde do día? Ben, entón enténdese, por tanto, incluído, e damos lectura á proposta. Ben, con data 18 de febreiro de 2019 e 20 de febreiro de 2019 presentanse escritos por don Vicente Fernández Perles en representación de algúns titulares afectados polas obras contidas no proxecto Ampliación e Senda
na estrada provincial 801 da Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio do punto kilométrico 0 ao punto kilométrico 0 máis 790 dos que achega escritos de representación en o que se solicita que o beiro do artigo 106 e seguintes da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas la revisión do oficio del acordo deste ayuntamiento adoptado en sesión ordinaria de su pleno de 31 de mayo de 2018 en cuanto a su punto 4 del orden del día y previo los trámites de rigor por infracción del artículo 47.1 del mismo cuerpo legal, acuerde su nulidad de pleno derecho y en consecuencia también del convenio suscrito al efecto y acuerde en legal forma someter al trámite de información pública en legal forma del ámbito municipal del proyecto de la obra carretera provincial 801 de Fraga al Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio, ampliación y senda, punto kilométrico 0 al 0 más 790 Bergondo, inversiones de vías provinciales, dándose vista del expediente a los efectos de formular alegaciones con todo lo demás procedente. Elevados os demandados escritos ao Secretario do Concello, emite ese informe xurídico 25 de febreiro de 2019 que nos seus fundamentos de dereito e conclusión se establece o seguinte: fundamentos xurídicos. Primeiro, o solicitado polos interesados é a revisión do oficio de acordo adoptado polo Pleno do Concello de Bergondo relativo á aprobación do proxecto ampliación e senda na estrada provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio do punto kilométrico 0 ao punto kilométrico 0 máis 790 solicitude a Deputación Provincial de sinatura dun convenio para a execución das obras en aras a unha mellora coordinación das mesmas, sobre todo no ámbito da seguridade da propia obra e comprometerse a chegar á cuantía correspondente á execución dos servizos municipais delegando a contratación na Deputación. Segundo, do corpo do escrito aos interesados exposto ao longo de 5 expoñendos non se concreta cal é a causa de nulidade de pleno dereito que invocan con carácter xeral na súa solicitude na que incurriu o Pleno do Concello de Bergondo na súa sesión do 31 de maio de 2018 na que se adoptaron os acordos citados, dado que a actuación municipal nesta materia está totalmente subordinada á competencia da Deputación Provincial no senso de que en defensión alegada respecto aos seus representados no expediente de expropiación refírese ao proxecto de Deputación e non do Concello de Bergondo e a esa administración a quen lle corresponde a súa tramitación. O proxecto de execución de servizos municipais non se pode executar sen que se leva a cabo o principal da Deputación Provincial, ampliación da estrada e senda peonil, que é o proxecto que comporta a expropiación obxecto desta reclamación, tendo como administración expropiante das mesmas a propia Deputación na súa condición de administración titular da estrada. A información pública invocada polos reclamantes corresponde en todo caso ao proxecto que contén as expropiacións, que é o da administración titular da estrada e beneficiaria das mesmas. Terceiro, os proxectos municipais de obra non se expoñen ao público con carácter xeral segundo a normativa en vigor. Estes investimentos e servizos municipais se executarán xa sobre terreos que pertencerán á Deputación, ou sexa, baixo a senda peonil, como se recolle expresamente no proxecto de obra, que consta no citado no proxecto principal como obxecto de expropiación. Daí a sinatura do convenio de colaboración coa Deputación e a delegación no seu favor da contratación correspondente en aras, como se recolle no texto do convenio, a que se considera necesario coordinar as actuacións para executar as obras incluídas en ditos proxectos de xeito que se executen simultaneamente cos traballos da obra da Deputación e a execución dos servizos municipais, optimizando custos, simplificando a súa execución e reducindo os tempos de execución. En conclusión, que aínda que non se executasen os servizos municipais, levaríase a cabo de xeito idéntico o procedimento expropiatorio obxecto do escrito de reclamación, sendo competencia da Deputación Provincial. Cuarto, non se aprecia por esta Secretaría Municipal causa de nulidade de pleno dereito de acordo aprobado polo Pleno do Concello 31 de maio de 2018, obxecto da solicitude de revisión por parte dos reclamantes constituindo un acto administrativo firme. Quinto, órgano competente para resolver sobre a pretensión deducida ao Pleno Municipal por ser da súa competencia o acto recurrido. Sexto, artigo 106 da Lei 39/2015 de 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas en sede de revisión de disposicións e actos nulos se establece. Artículo 106. Revisión de disposiciones y actos nulos. Las administraciones públicas, en cualquier momento, por iniciativa propia o solicitud del interesado y previo dictamen favorable del Consejo de Estado u órgano consultivo equivalente de la comunidad autónoma, si lo hubiere, declararán de oficio la nulidad de los actos administrativos que hayan puesto fin a la vía administrativa o que hayan sido recurridos en plazo en los supuestos previstos en el artículo 47.1. Segundo, asimismo, en cualquier momento, las administraciones públicas de oficio y previo dictamen favorable del Consejo de Estado u órgano consultivo equivalente de la comunidad autónoma, si lo hubiere, podrán declarar la nulidad de las disposiciones administrativas en los supuestos previstos en el artículo 47.2. Tercero, el órgano competente para la revisión de oficio podrá acordar motivadamente la inadmisión a trámite de las solicitudes formuladas por los interesados sin necesidad de recabar dictamen del Consejo de Estado u órgano consultivo de la comunidad autónoma cuando las mismas no se basen en alguna de las causas de nulidad del artículo 47.1 o carezcan manifiestamente de fundamento, así como en el supuesto de que se hubieran desestimado en cuanto al fondo otras solicitudes sustancialmente iguales. 4. Las administraciones públicas, al declarar la nulidad de una disposición o acto, podrán establecer en la misma resolución las indemnizaciones que proceda a reconocer a los interesados
interesados, si se dan las circunstancias previstas en los artículos 32.2 y 34.1 de la Ley de Régimen Jurídico del Sector Público, sin perjuicio de que, tratándose de una disposición, subsistan los actos firmes dictados en aplicación de la misma. Y quinto, cuando el procedimiento se hubiera iniciado de oficio, el transcurso del plazo de 6 meses desde su inicio, sin dictarse resolución, producirá la caducidad del mismo. Si el procedimiento se hubiera iniciado a solicitud del interesado, se podrá entender la misma desestimada por silencio administrativo. Conclusións. O trámite de información pública que entenden conculcados reclamantes é o que supón, segundo o seu escrito, prescindir e absolutamente do procedimento legalmente establecido, non compete esta Administración, senón a Deputación Provincial da Coruña, na súa condición de titular da estrada e Administración expropiante para a execución do proxecto. Na súa consecuencia, proponse ao órgano competente para a resolución desta reclamación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir a trámite a revisión de oficio do acordo adoptado polo Pleno do Concello de Bergondo na súa sesión ordinaria 31 de maio de 2018, baixo número 4, proposto para a formalización dun convenio para o proxecto de ampliación da senda da estrada provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Bavío por San Vitorio, punto kilométrico 0, punto kilométrico 0 máis 790, acordos que procedan, solicitada mediante escritos con registro de entrada 235-245 do 18 de febreiro, 20 de febreiro respectivamente, por Vicente Fernández Perles, en representación de algúns titulares afectados polas obras contidas no proxecto Estrada Provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Bavío por San Victorio, ampliación y senda, punto kilométrico 0 más 790, Bergondo, por entender que non hai no devandito acordo ninguna infracción do artigo 47.1 da Lei 39 de 1 de outubro de 2015 ao beiro do disposto no artigo 106.3 da citada lei. Segundo, dar traslado do presente acordos interesados con expresión dos recursos que poden interpoñer contra mesmo, así como o lugar o plazo para interpoñelos. Por lo que, consonte co disposto no artigo 88.6 da Lei 39 de 1 de outubro de 2015, proponse ao Pleno do Concello de Bergondo a adopción do seguinte acordo. Primeiro, inadmitir a trámite a revisión de oficio do acordo adoptado polo Pleno do Concello de Bergondo na súa sesión ordinaria 31 de maio de 2018, baixo número 4, proposta para a formalización dun convenio para o proxecto de ampliación e senda na estrada provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta e Bavío por San Vitorio, punto kilométrico 0 máis 790, acordos que procedan, solicitada mediante escritos con número de registro de entrada 235-245 do 18 de febreiro e 20 de febreiro de 2019 respectivamente por Vicente Fernández Perles en representación de algúns titulares afectados polas obras contidas no proxecto da estrada provincial 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Bavío por San Vitorio, ampliación e senda de punto kilométrico 0 máis 790 Bergondo, por entender que non hai no devandito acordo ninguna infracción do artigo 47.1 da Lei 39 de 1 de outubro de 2015, a beiro do disposto no artigo 106.3 da citada lei. Segundo, dar traslado do presente acordos interesados con expresión dos recursos que poden interpoñer contra o mesmo, así como lugar e prazo para interpoñelos. Ben, pois como se di na proposta, o acordo que compete neste caso ao Concello, e o digo, porque hai tamén outros recursos presentados perante a Diputación, consistiu na aprobación do proxecto e o compromiso da colaboración económica para estes servicios de saneamiento, abastecimiento e mellor de iluminación. Polo tanto, como se di xa, como indica tamén o informe da Secretaria Municipal, o acordo municipal está ben adoptado, non incumple ningunha normativa. Obviamente, pois o noso voto será tendo en conta precisamente ese informe. O que se invoca neste caso é unha cuestión de procedimento, non hai causa de nulidade e, polo tanto, o que procede é inadmitir a trámite esta revisión. Ten a palabra a concelleira non escrita. Gracias. Bueno, yo sigo creyendo en este proyecto largamente demandado por los vecinos y por nosotros mismos. Es evidente que hay un informe de Secretaría en el que ya se ha repetido por activa y por pasiva que no se aprecia ninguna causa de nulidad del presente acuerdo tomado por unanimidad de todos nosotros el 31 de mayo. Un acuerdo plenario es un acto serio y yo creo que si tomamos la decisión con informes desfavorables a tal acto sí que podríamos incurrir nosotros en una ilegalidad. Por lo tanto, yo no soy partidaria de anular el acuerdo para el que no existe ninguna causa, como la propia secretaria nos ha leído en su informe. Gracias. Ben, ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Muchas gracias. Pues nosotros lo que creemos con respecto al proyecto de la senda peonil de Visioy es que tenían ustedes dos oportunidades. Una, la de cumplir con una demanda vecinal que se venía pidiendo desde hace mucho tiempo,
y otra, cumplir una de las consignas de la que llevan haciendo gala toda la legislatura. Hablo de la transparencia y de la participación ciudadana. A la vista de los testimonios que hemos escuchado de los vecinos y de los vecinos que nos acompañan, queda claro que no lo han cumplido. Muchas gracias. Ten a palabra o voceiro de Veciños de Bergondo. Se me permite, antes de facer a miña intervención, quería rogarlle se pode ler a secretaria un texto do pasado pleno de maio de 2018. No, señor concelleiro, vostede proceda no seu turno de palabra. O pasado 31 de maio de 2018 aprobouse a proposta para formalizar un convenio para o proxecto de ampliación da senda DP 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Victorio do punto kilométrico 000 ao punto kilométrico 790. Leo textual. Tras a correspondente deliberación, a concelleira non escrita indica que é unha obra que favorece ao Concello incorporándoos. O voceiro do Grupo Partido Popular manifesta o mesmo senso. O voceiro do Grupo de Veciños de Bergondo indica que se alegan moito no prazo no que se vai facer e non lle queda claro que abona as expropiacións. O que a alcaldesa lle indica que probablemente sexa a Diputación. Este voceiro fai un rogo para que se vai a falar cos veciños para que non haixa problemas. Repito, este voceiro fai un rogo para que se vai a falar cos veciños. Entendo, unha vez visto o vídeo, porque non o había visto hasta hoxe, as risas daquel día. O pleno do Concello aprobamos por unanimidade este proxecto. Ese día non nos dixo que había un plano firmado e visado de abril de 2018. Ahora entendo as risas daquel día cando o dixo. Entón, sí, mire, o plano é oficial. Esta é documentación oficial que, por certo, estou esperando ainda que me mande o Concello, que reclamamos tanto o Partido Popular como nós. Un mes levamos, Bueno, pois aquí temos a documentación oficial da Diputación. Estos planos son de abril 2018. Todos eles. No que se inclúe, efectivamente, non como di o alcalde de Oleiros e máis o seu pupilo aquí, que é unha senda de 1,5 metro, sino unha senda de 2 metros, de 4,5 metros a 6,5, ou unha ampliación de carretera de 4,5 metros a 6,5, vale? E ademais o alcantarillado. Aquí está o plano que vostede non enseñou nunca aos veciños. Os proxectos son de abril de 2018 e non dice nin se sella nada aos veciños. A Voz de Galicia do día 5 de 6 de 2018 di claramente: Bergondo proxecta un paso seguro a Bixoi pedido polos veciños. No boletín oficial da provincia do 10 de 10 de 2018 apróbase o plan. Este proxecto valídase. O 16 de 11 de 2018 só lles faltou sacar o palio. Veo o presidente da Diputación e todos os técnicos, según día Voz de Galicia, para facer achegas. O proxecto estaba aprobado e non había posibilidade de facer alegacións. E non lle contou nada aos veciños. E ademais incurre nunha cousa moi curiosa, que, como digo o meu compañeiro do Partido Popular, vostedes venden moito a participación ciudadana e puxeron un plano sin fecha, dos que temos nós. Un plano que puxo ali ben clariño do ancho da carretera, ca senda, a farola, lle quitou a fecha de 28 de abril. Ese día os veciños, que estaban todos ali contentos, todos, hasta partidos políticos, estaban contentos porque se iba a facer unha realidade. Triste realidade, cando vostede non foi quen, durante todo este tempo, sentarse con ningún veciño. Sentarse nin siquiera cos veciños, ca asociación, cos afectados, para explicarlle que iban facer. Un proxecto por detrás, a oscuras, e con supostas expropiacións urxentes de última hora, 2 meses das eleccións, traen consecuencias. Pero alégrome moitísimo que sacaran a careta así tan rápido. Tan rápido, porque ainda encima os veciños, chamando a diferentes partidos, porque isto di vostede que está politizado, din algúns que están politizados, foron falar con todos os partidos. E ayer mesmo foron á Diputación, da man de En Marea, tamén foron co Bloque.
E dixeron o mismo, que isto só pode paralo a alcaldía. Están todos aquí os que foron. Por tanto, prégolle que acepte as nosas alegacións e as faga partícipes o Concello de Bergondo frente á Diputación. Vostedes presentaron un proxecto, porque a Diputación supoño que tamén a representa a vostede, non é só o Partido Socialista de Bergondo, tamén será o da Coruña, onde están todos os grupos. 10 días e non dixeron nada. E vostede quedou cos veciños que iba a falar con eles. Curioso, é que o día 6 se publican as expropiacións, o 6 de febreiro, e foi cando estes veciños, pasados unhos días, falaron con nós, e o día 18 presentamos as primeiras alegacións. Porque despois de falar con vostede, lle dixeron que non había nada que facer, que era o que había, que non era cousa súa. Agora explíquello. A 2 meses das eleccións, explíquelle que lle vai expropiar unhas fincas de unha maneira desorbitada, sin ter en conta o que tanto vende usted como o seu cambia chaquetas da participación ciudadana. Eu serei un pirómano, pero alégrome ser un pirómano que lle saca as caretas a quen vende fume. Por tanto, prégolle que paremos esta locura e prégolle que se sente con eles. Prégollo. Por tanto, eu creo que é o momento de que vostede se sente de este lado cos seus veciños, que tamén son os meus e os de todos, e non están politizados, están desesperados, porque vostede en noviembre lle dixo que isto iba para longo. Estaban ali todos, foi o primeiro que dixeron. Isto vai para longo, e en febreiro chegan as cartas de expropiación. Curiosamente, uns días antes, foron marcar estacas polas fincas, sin ni siquiera notificar aos propietarios. Prégolle que se poña deste lado, dunha maldita vez, e se deixe de guiar por alcaldes pintorescos que lle digan o que ten que facer. Non, yo dixo gelo a vostede, que isto se fai por sus santos huevos. O dixo na prensa que era unha obra importante para todo Bergondo, e que son 4 indios que miran polo seu. Pois dígallo aos indios que lle enseñen as plumas. Prégolle que entre en razón. Ben, hai 48 fincas afectadas e, efectivamente, desas hai 15 fincas que con 8 persoas ou familias, como sexa, conceden a representación para presentar ese escrito con esa revisión do acordo. E 14 propiedades ou persoas que a semana pasada, cando se fixo o levantamiento de actas de expropiación, asinaron coa coletilla de la propiedad manifiesta que existe un escrito de disconformidade con el acuerdo. Simplemente aclarar tamén, bueno, pois, en que grado de disconformidade podemos estar. O que sí é certo é que hai un consenso entre todos en que a senda é fundamental, que no pleno da Diputación se aprobou por unanimidade e no pleno municipal tamén. E non se aprobou con ningunha condición, como en algún foro se dixo. As propostas non van condicionadas, vale? A proposta que veu a pleno o 31 de maio decía, porque despois facemos cortapegas. Tendo en conta o indicado, despois do tema expositivo, propoño ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o proxecto de ampliación e senda da ADP 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio do PK 0 o 790. Segundo, solicitar da Deputación a sinatura dun convenio para a execución das obras e para unha mellor coordinación das mesmas, sobre todo no ámbito da seguridade da propia obra. Terceiro, o Concello comprométese a chegar a contía de 106.159,45 correspondente á execución dos servicios municipais da DP 801 de Fraga ao Casal de Santa Marta de Babío por San Vitorio. Cuarto, delegar no seu caso a contratación na Diputación. Quinto, dar traslado da Deputación do seguinte acordo. O Pleno da Corporación decidirá o que estime máis convinte. Efectivamente, despois, bueno, facemos a deliberación. O acordo é claro, o acordo no seu primeiro punto fala de aprobar o proxecto. Aprobar este proxecto que estuvo a disposición
de todos os grupos políticos en maio do 2018. Porque cando veñen a pleno, veñen con toda a documentación. Se aprobaba o proxecto en maio. Se aprobaba este proxecto en maio. Todos, por unanimidade, aprobamos o proxecto. Porque ademais é así a tramitación, vale? Non estamos inventando nada. A acta está colgada na páxina web. Esta é unha impresión da páxina web. O que hai é que coller o primeiro punto da orde do día tamén, a primeira parte da proposición, non ir ao segundo, vale? Hai que tamén coller o primeiro. A aprobación do proxecto, insisto, que teño claro que a estas alturas é que vostedes non miraron o proxecto en maio do 2018, non viron, polo tanto, que no proxecto había planos, Pode mostralos? había unha relación de expropiados. Sí, pero pode mostrar o plano? Señor concelleiro, por favor, estou no meu turno de palabra. Había planos, vale? Perdón, xa me acabo de cargar unha folla. Porque isto é o proxecto, vale? Había planos. Obviamente un proxecto nunca ven sin planos. Claro. Isto, vale? Había planos, había relación de afectados e as expropiacións estaban aquí, están aquí. Isto é o proxecto de maio. É o que está no expediente de maio, ao que vostedes tiveron acceso. O que me queda claro é que non sabían o que votaban. Está claro, a estas alturas, ás veces vimos tamén aí sí que me dá a sensación de que son vostedes os que veñen a presa correndo. O sea, nos, bueno, seguimos unha tramitación, vostedes veñen a prisa correndo e non saben o que votan. Aínda así, o que dixen, tanto na comisión informativa, vale? Fixen unha lectura por riba da parte da memoria, que digamos que sin entrar no detalle dos planos, en que consistían as obras. Este documento forma parte do proxecto, é a parte inicial. Las obras a realizar consisten en la ejecución de la ampliación de la plataforma de la DP 801 de Fraga o Casal a 6,5 metros en el tramo especificado entre el PK0 y el 790, dado que en la actualidad cuenta con un ancho de plataforma de 5 metros aproximadamente, así como la ejecución de una senda peatonal paralela por su margen derecho de 2 metros de ancho, separado en la zona entre Arcén y Andén con un bordillo de hormigón prefabricado doble capa tipo C7 para mejorar las condiciones de accesibilidad peatonal. En relación al movimiento de tierra, se ha estimado un talud de 3,2 para los terraplenes y un talud de 1,1 para los desmontes. Bueno, sigue la explicación también. Para el drenaje, entre otras cosas, para el drenaje de las aguas pluviales se contempla la construcción de una red de tubería de PVC de 315 que discurrirá bajo la senda. Se proyectan cunetas revestidas de sección triangular asimétrica por la margen izquierda. Para la captación de las aguas se colocarán sumideros cada 25 metros aproximadamente. Asimismo, el Ayuntamiento de Bergondo realizará la ejecución de los servicios municipales de abastecimiento, saneamiento y electricidad y alumbrado. La red de saneamiento contempla la construcción de una red de tubería de PVC de 250 que discurrirá bajo la senda. La red de abastecimiento se ejecuta mediante una tubería de 75 que discurrirá bajo la senda, incluyendo 3 cruces. Se contempla la instalación de báculos de 8 metros para el alumbrado, incluyendo también el traslado de las luminarias existentes y demás. 4. Expropiaciones. Figura en el anejo de expropiaciones la valoración estimada de los terrenos que es necesario expropiar para la ejecución de las obras. En dicho anejo se incluyen los planos parcelarios donde quedan reflejadas las fincas que se verán afectadas por la ejecución de las obras. Para determinar la posición de las líneas de expropiación se tomó como criterio el trazado de una poligonal paralela a 1 metro de la envolvente de la derrama prevista, además de los caminos de servicio en su caso. Prácticamente, bueno, o que nos dixeron varias veces que era o eixe do camiño. Así que, efectivamente, esta é unha obra, como se dixo por todos os políticos e todos os partidos que aquí estamos representados e os veciños, non só da zona, sino tamén da parte de abaixo de San Vitorio e de Cortiñán, que é longamente demandada, longamente traballada, vale? Non é tampouco fruto das presas, nin moito menos, como se quere facer agora vender. Isto foi un proxecto que nunca se levou a cabo e é do ano 2001. Proxecto de acerado e dotación de servicios en la carretera de Cortiñán a Bixoi.
levamos anos pensando neso, verdad? Isto en topográfico, isto non foi aprobado. Home, claro, xa sabemos. Perdón, estou no meu perdón. uso da palabra, Disculpe, vostedes disculpe. falaron. Sí. Isto é un topográfico do 2013. Este topográfico do 2013 o encargou no seu momento o Ayuntamiento, 2013. Pasado o mandato, outro goberno tamén na Diputación. Vale? E aínda así, a petición precisamente do Servicio de Obras, fixemos ese encargo dese levantamento topográfico, donde se nos daban, bueno, pois, os parámetros que debería conter a estrada, xa que a Diputación, si se facía a senda, aproveitaría para ensanchar a estrada, que é o que fai na maioría das estradas provinciales, precisamente cando teñen ocasión. E, de feito, non é por nada, pero é o que nos piden os veciños na maior parte de estradas noutros lugares. Así que, efectivamente, teño demandado esta obra no pasado mandato, no 2013, a principios deste, e cunha entrevista de feito en decembro de 2015 co actual presidente da Diputación. Agora volvemos a maio de 2018, que se aprobou, lembro, por unanimidade, e o que se dixo. Efectivamente, eu tamén vou decir o que se dixo nese pleno. Porque, ademais, calquera que o pode comprobar accedendo á página web e vendo un vídeo. Polo tanto, non ten sentido tampouco enganar a ninguén. E me refiro ás manifestacións, neste caso feitas polo voceiro de veciños de Bergondo. Manifesta, xa era hora de que se fixera esta obra, que levará 5 meses dende que se empece, efectivamente é o plazo de execución que se pon aí dende que se empece a obra. Pregunta quen vai a pagar as expropiacións, e lle contesto que en principio vai a ser a Diputación, pero que nese momento non lle podo asegurar, que en todo caso tentarei que sexa así, para que non sea unha carga municipal, non por outra cousa, vale? El manifesta que os importes das expropiacións poden diferir dos valores iniciais e fai referencia a Santa Marta e a depuradora de Gandarío. Bueno, da depuradora de Gandarío, si é certo o tal. E eu lle contesto que nas últimas expropiacións que se levaron a cabo por parte do Concello non houve incrementos significativos. Pero, bueno, eso tampouco quere dicir nada. E, por último, é certo, o señor voceiro manifesta, rógolle que vai a falar cos veciños para que non haxa problemas. E despois, bueno, pois falamos da necesidade de que todo ten que estar ben documentado, sobre todo no catastro. Sí que é certo que as propiedades deben estar ben documentadas no catastro para que cando hai o levantamento de actas previas, bueno, pois as propiedades figuren correctas, as persoas que tamén deben despois pagarse. E remato dicindo que o proxecto se explicará aos veciños, vale? En ningún momento o voceiro de veciños de Bergondo di que este en contra das expropiacións e tampouco cuestiona se hai máis dun lado da vía, se non hai ou demais. Non, eso non se di. En definitiva, en maio, sin condición ninguna, se aproba o proxecto. Porque, insisto, non hai condicións cando se aproban as propostas. Se aproban. Porque senón, se un está de acordo con unha parte, un pode estar de acordo con asinar un convenio e non estar de acordo co proxecto, pois o normal é que se absteña cando non está de acordo co total da proposta. Non foi o caso. Unha vez que o proxecto se aproba pola Deputación e tendo a seguridade de que a obra sí se vai a levar a cabo, solicito entonces que se veña a facer a explicación do mesmo aos veciños, aos que se lles convoca para o día 15 de novembro, nunha xuntanza, é certo que non moi longa, foi curta, certo, na que contamos co presidente e os técnicos da Diputación, e entre eles estaba un dos autores do proxecto. Ali se explica que a expropiación vai polos dous márxenes, non exactamente igual. A ver, eso además se pode ver nos planos e se podía ver aquel día tamén no plano que se levou. Eso sería prácticamente imposible, de feito en ningún momento se fala de metros aquel día. Expresamente digo que as cuestións de índole particular, por favor, se vayan a consultar a Diputación cos técnicos que son os que mellor van a poder explicar as condicións específicas de cada un. Vale? O dixen que, por favor, ese día era unha explicación xenérica para presentar un proxecto, é certo, un proxecto que xa estaba aprobado. E, bueno, pois ao mellor cometemos o erro de explicarlo unha vez aprobado. Neste caso, preferín esperar a que tuéramos a seguridade de que estaba aprobado realmente pola Diputación para que se poidera... Porque, senón, efectivamente, as palabras ou os proxectos que se redatan e non se aproban os leva o vento. En xaneiro, unha vez estaban marcadas as liñas de expropiación e vendo que algúns veciños manifestaban a súa sorpresa e contrariedade, solicito que veñan os técnicos e así o fan. Están aquí durante toda unha mañá facendo un repaso parcela por parcela e quen quere, pois lle plantexa as súas dúbidas.
A verdade é que isto non se fai en ningunha obra da Diputación, o proxecto realmente está explicado. Outra cousa é que algún non entendera suficiente, e iso é entendible, vale? O que non me cabe tampouco na cabeza é que xa se diga isto vai a quedar mal. A ver, as obras da Diputación, independente de quen goberne, son positivas e, ademais, o persoal que traballa ali non é por nada, por é do mellor da provincia. A partir de aquí, o que me parece unha vergoña é que este señor pois sí que irá quitar un rédito político porque ve que imos cumprindo compromisos electorais e de goberno, que imos mellorando o Concello, que estamos facendo obras, que estamos aprobando máis, e todo iso facemos porque podemos e, de feito, nos deberíamos sentir todos orgullosos. E sí que é certo que se pon... Señor concelleiro... No, que está tan orgulloso, apláudelle. No, pero por favor, pero vostede sabe que ten que estar en silencio. E os veciños tamén se lles agradece a súa presencia, pero deben permanecer en silencio. Por favor, deben permanecer en silencio. É que senón... Vale, supoño que xa lles dixeron cales son as normas para estar aquí, vale? Ben, o señor concelleiro se pon moi nervioso ahora que veñen as eleccións. Eu. E xa lle digo, mire, non todo vale, vale? Sei que esta é a súa especialidade, montar líos, desprestixiar aos demais e levantar falsas acusacións. Realmente é o que lle gusta. E realmente é o que mellor se lle dá. Sí, incluso, bueno, se... Pero creo sinceramente que os representantes públicos temos que ter máis mira e os veciños teñen todo o dereito a estar preocupados pola obra, vale? Tamén é certo, creo sinceramente que lles iría mellor se deixan aconsellar polos técnicos do proxecto e pola empresa que levou a cabo o proceso expropiatorio, pero xa digo, esa é unha opinión tamén persoal, vale? En todo caso, eu aí respeto a posición que teña calquera deles, vale? A Diputación ten feito ou axudicado máis de 60 km de sendas neste mandato, e a verdad non son uns chapuceros, igual que tampouco é a Xunta de Galicia, vale? Nós non redactamos o proxecto. Vale, no grupo de goberno non hai ningún enxeñeiro e, aínda que houbera, non podería tampouco redactar os proxectos. Non dixemos cales tiñan que ser as expropiacións e, de feito, o que sí, as afeccións son as mínimas, porque non se están metendo nin arcés, non se están metendo tampouco aceras polos dous lados, por tanto, a afección é a mínima. Tamén se explicou no seu momento que, no caso de que non sexa necesaria toda a franxa expropiada, se así despois o queren os propietarios, lles pode revertir. E non é por nada, xa digo, insisto en que os redactores do proxecto, igual que os traballadores da Diputación, teñen a nosa confianza. Así que, sí, propuxemos a obra, porque era unha demanda veciñal dos veciños afectados e dos que precisan circular pola zona. Pero, dende logo, non está no noso interese levar unha obra que a veciñanza non queira, vale? Teño o firme compromiso do presidente da Diputación de que os 400.000 euros aproximadamente que teñen pensado investir aquí que seguirán en Bergondo. E, dende logo, dende o goberno procuraremos que eses cartos se investan igualmente en Sanfiz. De feito, a ver, a mesma estrada continúa despois ata Santa Marta, se pode facer outra senda, pero, sinceramente, creo que se perde unha oportunidade histórica de mellorar esa zona. Há algo que temos que garantizar é o tema do saneamiento e do alcantarillado, non? En todo caso, a decisión tamén será dos veciños e non dunhos señores que, cando veñen aquí ao pleno, non saben o que veñen a votar. Si me permite, como réplica, vou insistirlle. Cando enseñou isto aos veciños? Cando? Que me enseña a min, que son a oposición, que non son o que mando, como se yo enseña a outro calquera. Porque quen ten que executar é vostede. Isto só que acaba de tratar de indios, outra vez, dicindo que vostede fai todo ben, o fai a última hora. Por que o fai agora a última hora? Por que chegou a este acordo un ano antes das eleccións? Por que o licita a solo 135 días das eleccións? Por que o licita a Diputación? Por que o día que foi vostede a falar co presidente da Diputación e cos veciños non lles explicou todo isto? Acaba de decir que quedaron todos contentos con o que acaba de decir. Acaba de chamarlles tontos a todos. E non entendedes nada. Vos acabo de decir á cara. Sodes unhos tontos. Por tanto, se o seu compromiso o ten aquí para que este proxecto se paro, ao seguinte punto, en asuntos urxentes, vou non propoñer. Pero me parece que sea ridículo que veña vostede aquí a decirme que eu minto, cando aquí vostede, a un rogo que lle fago,
este voceiro fai un rogo para que se vai a falar cos veciños para que non faixa problema. Reconoce vostede que non fixo nada. Ningún veciño coñecía o plano. Que o conoce a oposición, pero nós que temos que ver nun proxecto que se aproba que o van a executar é vostede, que en negocia é vostede, ca Diputación, o acaba de reconocer, foi un falar co presidente para conseguir os cartos. Polo carallo foi falar cos veciños, perdón, polo rabo foi falar cos veciños para decirlle, este é o proxecto, mirade, vide, a senda, en vez de ir por onde vai a acera, vai por lado contrario. Sí, en vez de poder facer o acantarado polas casas e a senda polo outro, no, jodemos máis ás casas. Pero facémoslo a última hora, cando non poidades alegar, cando non poidades protestar, e encima sodes tontos, e estades politizados polo Partido Popular. No, perdón, polo pirómano. Manda huevos, mire, esto mismo fixeron vostedes, o Partido Socialista, co Vial 21, por detrás e a la zorra, sin explicar. Cada un que se peja o tiro no pé, donde debe. Eu quedarei como que queira. Nervioso. Sabe onde estou nervioso? Cando non cumpro objetivos no meu traballo. Ou cando un veciño me deixa de falar, porque lle minto. Por ahora, poucos. Vale? E nervioso en facer as obras a última hora. Despois falaremos das obras a última hora a correr e de volver a facelas. Pero, home, non me diga vostede, nos trae normas auxiliares a última hora, 1 millón de euros en presupuestos a última hora, nos saca un periódico municipal a última hora. Todo a última hora. Bendecidia, por favor, bendecidia, que salga outra vez. Volo subir. E proxectos do ano 2001, do ano 2013, e o saca ahora, sin consenso cos veciños, e ten un socio que alardea da participación ciudadana que vai cambiar moitas cousas, que ele é o gurú da participación ciudadana. E vostede sigue dicíndome que eu sou un incendiario que minto. Joder, graciñas por darme ese título. Graciñas, porque o merezco. Graciñas, pero pense que ten enfrente un feixe de veciños que acaba de chamar tonto na cara. Ben, eu non lles chamei tontos aos veciños, chamei a vostede. No, pero a mí dame igual. Os veciños a mí todo... como se me chama ministro. Señor concelleiro, os veciños todo o contrario. Merecen todo o meu respeto, dende logo non son tontos. Xa se ve, nun ano non foi a velos. Que a vostede ninguén o interrumpiu. Vale, a ver se a estas alturas sabemos como temos tamén que portarnos nun pleno, vale? Sí. Mire, a ver, insisto, o plano que tuveron os veciños aquel día foi precisamente un plano como este, e era o plano precisamente onde viña o trazado. Sin fecha. Sin fecha. No, vai a buscalo. Señor non concelleiro, tiña ni siquiera fecha de cando se fixo. Era este mismo plano. É certo, ten toda a razón. Señor concelleiro, seguimos outra vez así ou remato a miña intervención, porque vostede xa fixo as súas intervencións e, polo tanto, lle vou a responder. Non facemos as cousas a última hora. De feito, xa digo, isto é do ano pasado. Do ano 2001. É do ano pasado. Isto é do ano pasado. Pero non acaba... Perdóneme, No, pero mire, a ver, é que ao final me está vostede interrumpindo, creo que a propósito, porque ademais así o que quere que perda o fío. Bueno, pois a ver, intentarei non perdelo, porque xa digo, insisto, aquí non se negocia nada por detrás ni nada polo estilo, porque estas cousas non funcionan así, pero os responsables do goberno temos a obriga, porque ademais vostedes tamén nos lo reclaman moitas veces, de que falemos que as administracións e que consigamos o mellor para os nosos veciños e o mellor para o noso concello. Polo tanto, o que fago é cumplir con unha das miñas obrigas, e é demandar as melloras realmente para este concello, e neste caso nunha estrada da Diputación, insisto, algo tan longamente demandado que aquí se aprobou por unanimidade. E cando digo que vostede minte é porque vostede aínda hoxe estuvo mandando whatsapps por aí adiante dicindo que vostede non aprobara o proxecto, que vostede só se comprometeu realmente ao tema de firmar o convenio. Claro, a ver, as cousas se desmontan por si solas cando hai evidencias. Vale, eu xa digo, quizá a explicación non foi a suficiente e iso é unha cuestión que se recoñece, pero vostedes aprobaron un proxecto. Vostedes aprobaron un proxecto. Insisto, un proxecto que poideron ver e que poideron comprobar. Un proxecto que tiña todo o que ten que conter o proxecto. Planos, documentación, anexo de expropiacións, valoración das expropiacións, etc. E ora di... que curiosamente marcan estacas. Dios mío, é que o que fan é facer o que teñen que facer sempre, ese é o seu traballo.
previo precisamente a convocarlles o levantamiento de actas de expropiación, marcan as estacas para que vostedes se fagan unha idea precisamente de cal sería a zona expropiada. Non é nada novo, se fai sempre. Se fixo aquí tamén, no que nos tocou en Bergondo, na estrada de Moruxo, e se fixo tamén, de feito, con unha afección todavía maior. A día de hoxe non sei de nadie que se queixe deso. Polo tanto, insisto, isto non é un tema de última hora, é un tema que sigue a súa tramitación, unha vez que ten todas as aprobacións e todos os informes, o seguinte paso é iniciar o procedimento de expropiación. E cando eu dixen no seu momento que a cousa ainda iría para largo, e de feito, o repetín neste pleno cando levamos a proposta de orzamentos do 2019, en donde xa figura consignado a parte que o Ayuntamiento ten que dar, precisamente, ten que aportar para o saneamiento, o abastecimiento e a iluminación. E aí dixen, dubido que esa parte teña que pagar todavía ao Concello, porque as expropiacións ao final son un procedimento lento. E, efectivamente, a vostedes lles convocaron a semana pasada, puxeron estacas. O próximo paso todavía é que os convoquen para citalos para a parte económica e en donde se fai esa valoración, en donde cada un é libre e ademais é moi habitual, e eu a quen quixo que me preguntou, yo comentei, é moi habitual incluso firmar en disconformidade e non pasa nada. É dicir, é seguir o procedimento, un procedimento que ninguén se inventa, que nin son eu a persona para inventalo, nin nadie. O sea, non somos, aquí o que ten que seguir é precisamente o procedimento legal. De feito, se hoxe botamos para atrás isto que estamos é precisamente facendo unha ilegalidade. E, Dios mío, e resucitou vostede o Vial 21, Dios mío, pero me compara o Vial 21 con isto. E non é por nada, teña cuidado, porque o seu actual jefe, precisamente, foi no seu momento o artífice do Vial 21. O actual presidente da Xunta de Galicia era o conselleiro en aquel momento de ordenación do territorio e era precisamente o autor precisamente non só dese vial, era precisamente o plan viario, levaba máis viales. Non é por nada, a ver, como comprenderá, aquelo efectivamente auga pasada e que non volva a emerxer, pero non o inventamos no Concello de Bergondo, Vial 21, o sea, eso era un plan autonómico, vale? Entonces, non é mentira. Vostede tras as informacións e logo xa por último, mire, a min o que digan outros alcaldes é cousa deles, o que digan en Bergondo hai un equipo de goberno e a día de hoxe ata maio é o que toma as decisións. Si pode ser por unanimidade nos plenos, perfecto, e nas cuestións que non afectan aos plenos, nas cuestións resolucións de alcaldía ou xuntas de goberno, somos nós. Mire, a min personalmente ninguén me di como se ten que gobernar Bergondo e dubido moito que o meu compañeiro ninguén lle diga como se ten que gobernar Bergondo. Outra cousa é que os nosos grupos políticos, aos que tamén representamos e defendemos, pois poidan estar ou non de acordo con nos. Ten a palabra, señor concelleiro, vostede tuvo xa dous turnos de palabra. Pero prométolle que son 60 segundos. No, mire, vostede xa tuvo 2 turnos de palabra, así que agora ten a palabra o concelleiro Juan Fariñas. Bueno, claro. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Observamos desde hai uns días, unhas semanas, onte mesmo tuve a oportunidade de falar con algúns está apagado, con algúns de vós, e unha cousa se repite constantemente, un denominador común en todo isto, non? Hai demasiada información cruzada, ao mellor non demasiada información, que sea paradoxa deste asunto, non? Información verá, hai probablemente demasiadas opinións, que unhas din unha cousa, outras din outra, e non nos poñemos de acordo en cal é a realidade e a veracidade das cousas. O proxecto hai un, que é ese que acaba de asignar a alcaldesa, aprobado efectivamente no pleno daquel día de maio de 2018, un proxecto realizado por enxeñeiros, por personal cualificado como natural
da Diputación. A Diputación non ten interés ningún en facer ninguna chambonada, vale? Obviamente, nin ten interés ningún en facer obras que danen ou perxudiquen aos veciños de ningún lugar da provincia. Ni ninguna administración, ni ningún goberno ten interés ningún en perxudicar nin en molestar aos veciños de Bixoi nin de ninguna outra parroquia, vale? Entón eu creo que unha vez pasado o día de hoxe, donde hai que ratificar, hai que votar o que hai que votar, non podemos votar algo ilegal, isto é importante dicilo. Chámame a atención o voceiro do Partido Popular, observa, perdóneme que interpreta a súa forma de mirar, pero eu creo que vostede non está de acordo con apoiar isto, apoiar, votar algo ilegal. Perdone que yo diga, dame esa sensación. Explicou moi ben a concelleira nunha escrita. Non podemos votar acordos ilegais, vale? Nin a Diputación probablemente vai votar mañán un acordo ilegal. Os desexos son unha cousa e a legalidade é outra, de acordo? A secretaria é moi clara no seu informe e así o di e o expresa. Poden vostedes ler este informe se así o desexan. É moi claro. Dicía eu que despois disto, despois do de hoxe, despois do de mañán, haberá que retomar este asunto co sosego e coa calma e coa información debidas e coa reciprocidade entre as dúas partes, de acordo? Eu creo que é a maneira, máis aló de múltiples intoxicacións e intoxicadores. Non teño falta de decir quenes son os intoxicadores. Aló, ustedes son xentes normales, intelixentes, e saben perfectamente o que hai. Non se deixen enredar. O goberno municipal de Bergondo, estas 7 persoas que estamos aquí, e os técnicos da Deputación, están a disposición de vostedes para o que necesiten, para aclarar as múltiples dúbidas que haxa e que hai. De acordo? O goberno, no, señor concelleiro, porque vostede xa agotou os seus turnos de palabra. O goberno, no, aquí, no. O goberno de Bergondo estuvo sempre a disposición. O que acaba de decir... No. Oi, señor concelleiro, Dios mío. Mire, aquí hai cuestións particulares e eu lle dixen a todo o mundo que precisamente que o puxeran o outro día a quen quiso falar comigo, que o puxeran outro día no levantamento de datas previas. E a proba é que no levantamento de datas previas ninguén fixo referencia a súa cuestión particular. E iso realmente era fundamental telo feito. Non pasa nada, se está a tempo, vale? Se está a tempo. Eu, sinceramente, os consellos que tiveron outro día non foron do mellor que podían ter tido, e, repito, unha opinión persoal, obviamente. Ben, pasamos a votar a revisión. Bueno, vostede fixo unha intervención curta, por alusión se merece outra intervención, sí. Eu quería agradecer ao concelleiro Fariña que se preocupe polo senso do meu voto, pero que en calqueira caso quero deixar claro que eu sei o que teño que votar. En caso de non sabelo, xa teño os meus compañeros de partido para que me asistan. Moitas gracias. Ben, señor concelleiro, vostede precisamente era dos que máis coñecía o proxecto, porque no seu momento sí que estuvo presente na comisión informativa, e nas comisións informativas é cando se fala máis precisamente do proxecto. Ben, votos a favor da proposta, e a proposta é a inadmisión da revisión. Votos en contra. Enténdese, por tanto, aprobada a proposta. O
O punto número 6 é dación de conta das resolucións da Alcaldía e Presidencia. Damos conta do número 96 do 2019 a 265. Punto número 7, asuntos urxentes. Algún grupo ten algún asunto urxente que manifestar? Si, teño un asunto urxente. Sí, diga. En vista das declaracións que se fixeron aquí en relación ca senda e ampliación da estrada CP801, en base á afirmación que fixo a alcaldesa que ten o compromiso do presidente da Diputación para paralizar o proxecto, propoño ao pleno unha moción urxente para que esta vía se paralice hasta que non haxa un consenso, como se prometeu en anos anteriores cos veciños, de que se vai a facer. Ben, primeiro hai que ratificar a urxencia. En que di vostede que se ratifica a urxencia? Ratifico a urxencia en que hoxe están presentes aquí todos os veciños de Bixoi. Vostede mesma dixo fai escasos segundos que ten vostede o compromiso do presidente da Diputación que se hai que paralo porque os veciños non queren, se pode parar. Por tanto, se vostede é realmente a alcaldesa de todos os concellos, todos os veciños... Non terminei. Hombre, a urxencia hai que ratificar... Non, a urxencia ratifícase do largo que se queira. Non, habitualmente non. Habitualmente non se fai isto. Habitualmente non se din estas cousas, non se trae aquí a todos os veciños enganados sin mostrar información. Por tanto, vou insistirlle. Vostede mesma acaba de decir que ten compromiso do presidente da Diputación para parar isto. Prégolle a vostede e ao equipo de goberno que paren isto e que se senten a negociar con todos os afectados. Con todos. Ben, primeiro hai que ratificar a urxencia. Non lle vexo urxencia xa que é un apunto longamente debatido. Polo tanto, non procede a inclusión da moción. Votos a favor da urxencia? Votos en contra da urxencia? Non sei. E, por certo, que entrouxo os veciños veñen solos, creo que vostedes non viñeron, ou virían algúns nos coches de outro, enganados, non sei se viñen enganados, en pero todo caso, que enganados? Eu non avisei a ninguén. E acaba de decir vostede que eu trouxen aos veciños enganados. Eu non trouxen a ningún veciño enganado. Desde o principio do proxecto non falou con eles. Os veciños hoxe veñen entendo que sin engano, que sea alcaldesa de todos. Veñen aquí a demandar que sea vostede alcaldesa de todos. E non se preocupe que o seremos. Señor concelleiro, bien, rogo se preguntas. Entonces, por que di que non? Rogo se preguntas. Por que di que non? Algún outro asunto urxente? Ben, pasamos ao punto número 8, rogo se preguntas. Ben, antes de darlle a palabra a voceira ou voceiro de veciños de Bergondo, vou a lembrar o procedimento establecido neste punto de rogos e preguntas, máis que nada para que os veciños saiban o porqué de non preguntar determinadas preguntas que vostedes fan. Despois fan vostedes cortapegas donde máis lles interesa no vídeo do pleno, e vou a indicar o que di o artigo 97.7 do ROF. Si, bueno, pois ao mellor foi alguén do seu partido, pero no pasado pleno, pois vostedes precisamente dixeron que vostedes preguntaban con xeito e que a alcaldesa non respondía e non salía precisamente que as preguntas estaban fora de plazo. Entón, simplemente, por aclarar, para que a xente saiba cando non se responden as preguntas, vale? Pregunta, es cualquier cuestión planteada a los órganos de gobierno en el seno del Pleno. Pueden plantear preguntas todos los miembros de la corporación o los grupos municipales a través de sus portavoces. Las preguntas planteadas oralmente en el transcurso de una sesión serán generalmente contestadas por su destinatario en la sesión siguiente, sin perjuicio de que el preguntado quiera darle la respuesta inmediata. Las preguntas formuladas por escrito con 24 horas de antelación serán contestadas ordinariamente en la sesión o por causas motivadas en la siguiente.
Os quero lembrar que na pasada sesión, no mes de xaneiro, vostede presentou un escrito con menos de 24 horas de prazo para as preguntas do pleno de diciembre de 2019, que era así como viña reflexado, así que foron fora de plazo e, por tanto, lles dou a palabra para que as formulen hoxe. Sí, muchas gracias. En primer lugar, efectivamente, aunque pone preguntas para el pleno del 21 de diciembre, si usted se fija bien en el documento, que también podemos fijarnos bien, verá que la firma electrónica es de enero. Entonces, simplemente fue olvidar eso. Es la única cuestión. Mire, efectivamente sale de 24 horas. ¿Sabe qué ocurre? Que una de las preguntas que yo le voy a hacer hoy, para el pleno de hoy, que entró con más de 24 horas, precisamente hace referencia a este expediente y le preguntábamos por qué, es la última pregunta de la tanda de preguntas de hoy, que por qué no nos dio la documentación. Y curiosamente enseguida, si esto se metió a las 05 de la mañana, de la madrugada, a la 1:30 de la tarde ese día apareció la documentación enviada. Entonces, a veces, no le digo que yo lo haga por eso, tampoco nos hemos quejado nunca de que no nos conteste, porque sabemos que nos puede contestar en el siguiente pleno por ese artículo. O sea, nunca nos hemos quejado. Lo que, como comprenderán, no podemos responder por todos los comentarios que hagan los vecinos a estas cuestiones. Isto é unha publicación do Partido Popular, Bueno, pues, na que precisamente sale vostede preguntando. Que sale. Sí, pero ¿y yo estoy diciendo que no se me contesta? Lo dudo. No, o titular é que vostede pregunta e que eu non respondo. Bueno, pues simplemente desde luego aclaro o porqué. Vostedes saberán o que Lo sé, por vostedes supuesto, saberán lo sé. e serán responsables do que circula Claro tamén que lo polas sé, redes, claro. supoño, nada máis. Bueno, sí. Supoño. Está bien que nos sigamos todos así. Estamos No, todos que pasa que ao informados. final nos acaban pasando, muller, Ya, eso. Nos bueno. acaban pasando que eu por seguir... É que furabolos é moito furabolos. Bueno, pues mire, las preguntas que le hicimos en el pleno pasado y que espero que tenga una buena contestación para la primera es: ¿cuántos vecinos de Bergondo están participando en el curso de formación para desempleados, reserva de la biosfera, empleo no rural que se desarrolla en Abegondo? Pois ese obradoiro de emprego que se desenrola en varios puntos dos concellos que nos unimos para solicitalo, que estamos incluídos na reserva da biosfera. É certo que a parte teórica sí que se desenvolve en Abegondo, pero a parte práctica en todos os concellos en onde solicitamos. Bergondo conta con 3 alumnos, alumnas do concello, que é a parte proporcional que nos corresponde a nós. Está bien, luego en su periódico usted pone que están 20 personas interviniendo, un poco también llevando a la confusión. Son 3 personas de Bergondo las que están en un programa Selva de la Biosfera. 3 personas, qué suerte tenemos. Número 2, ¿qué motivos impiden terminar las obras de saneamiento de Crudosar? Pois como xa lles dixemos varias veces, están pendientes de informes. E xa lle contesto a seguinte que a subvención efectivamente non está perdida. Pero mire, lleva contestándome que están pendientes de informes de nuestros técnicos, no de Europa, de aquí, de ese despacho. Lleva usted contestándome eso 2 o 3 meses ya. ¿Me va a seguir contestando lo mismo? ¿Qué le digo a los vecinos de Crudosar? Que seguimos esperando informes del señor que tiene el despacho aí. Señora concelleira, nos limitamos a facer preguntas porque non estamos xa nos puntos de debate, nos Ya que me limitamos a responde, facer pero no me está preguntas. respondiendo. Sí, eu lle dou a resposta. Vale. E Está esperando informes, insisto que as respostas son as que dá a alcaldía ou o grupo Ya. de goberno e non as que vostedes queren que se dean. Yo considero que eso no es una respuesta porque es la misma de hace 3 Vostede meses. considera. La cuarta, la carretera de Santa Marta a Guísamo se han instalado unas luminarias diferenciadas LED en lugares donde no existe paso de cebra y donde sí lo hay no han dotado de ninguna iluminación. ¿A qué se debe? Pois mire, as luminarias LED instaladas se corresponden con pasos de cebra e lombos de asno que hoxe precisamente xa hai. A obra non está rematada completamente, pero a día de hoxe xa só faltan detalles. É certo que esta pregunta ven do pleno pasado e hai un paso de cebra a día de hoxe que non ten iluminación e é porque se vai realmente a borrar. Obviamente non terían sentido ese número, esas lámpadas, se non están alumbrando o paso de cebra. Estábamos en obras. ¿Y cuándo termina esa obra? ¿Cuándo va a terminar definitivamente? Acabo de decirlle que solamente faltan detalles, está prácticamente rematada. Bueno, pues fíjese, ya un mes más, 2 meses completos. Yo ya recibí alguna queja de ese tipo de intervención, pero bueno, seguramente nuestras quejas sean infundadas y tal, pero algunos vecinos ya están diciendo que viene tanto reductor de velocidad. Solo le digo eso. Número 5. ¿Cuáles son los criterios para ejecutar los reductores de velocidad en las vías municipales? Obvio, donde hai máis propensión a correr cos coches. Y eso, haya un informe, esa pregunta número 6. ¿Existe algún informe de la policía local que valore y determine en qué lugares son recomendables los reductores y en cuáles no?
Pois sí, existen informes da Policía Local. Mire, os concelleiros plantexan as propostas, ben porque observan a necesidade ou ben porque son os veciños os que o solicitan. Antonte, na parroquia de Bixoi, de feito, aínda nos solicitaron tamén 2. Se comenta coa Policía Local e dá o visto bon ou non á proposta e a conveniencia tamén importante do punto de colocación. Es decir, que sí que hai un informe da Policía Local. Sí. Bueno, pediremos verlo. Número 7. Que técnico decide onde se instalan esos reductores? Pois os que van incluídos nos proxectos, o proxecto xa está asinado por un técnico, pero como vostedes poden comprobar no proxecto que se axudicou recientemente, se citan os camiños e tamén se di que en todo caso será a Policía Local quen diga o punto exacto de colocación. Número 8. ¿Cuál es el motivo por el que no se arregla la zanja que existe en la entrada a Arrois desde la carretera que va de Guísamo a Santa Marta? Pois supoño que se refiran ao camiño que vai de Peteiro á Estrada de Santa Marta e estaba así precisamente, bueno, pois porque a esta obra de seguridade vial na antigua C170 non está todavía rematada, como lle dixen antes. De todas formas, esa zanxa sí estaba condicionada a eso e de feito a día de hoxe xa está amañada. ¿Y para qué era esa zanja entonces? Vale, bien. ¿Me va a responder a las preguntas que le presenté? Están presentadas con 24 horas, non teño por que non, e además neste caso non hai motivo para non facelo. Tampoco son tan difíciles. La número 1. Después de que vecinos afectados por la falta de previsión de entradas a los garajes presentaran un escrito con firmas solicitándoles que dotara de ellas a las viviendas y locales, me estoy refiriendo a los vecinos de Guísamo, ustedes publicaron en la prensa que las harían. Sin embargo, los operarios ya han marchado del lugar, continuando con las obras más abajo y sin intención alguna de acometerlas. Y los vecinos se preguntan si cumplirán con su promesa. ¿Cuándo van a ejecutar las entradas solicitadas? Y aquí, si me permite, se lo quería matizar. No se trata de hacer entradas nuevas, se trata de mantener las que ya tenían o mejorarlas o adecuarlas a la obra. Pois, efectivamente, nos supoñíamos que se referían a ese proxecto de reparación de beirarrúas en Guísamo que na pregunta non quedaba claro, pero recalco que ademais é de reparación e as entradas que se dotan, como vostede tamén acaba de decir, son as xa existentes. Non se debe encher a Nacional Sexta con badenes cando xa temos un problema importante de pluviais. Vale? Eso é moi importante e o sufrimos e o vemos precisamente os veciños dali de Guísamo, sobre todo na curva do Chiquitero. Así que se respetan as existentes. E foi o que se dixo en prensa, que se mantiñan. Vale? ¿Y para cuándo? No, que se manteñen as existentes. Ya las han mantenido. Lo que está allí, ¿quiere decir que es como se va a quedar? Pois probablemente, Pues señora me temo que van a tener que volver a releer la petición de los vecinos afectados porque no es eso lo que ellos... Eran porque querían novas entradas. Bueno, ou ampliar entradas. No han entendido algo, en este caso no han entendido ustedes a los vecinos. No es que los vecinos no entiendan, yo creo que ustedes no entienden a los vecinos. Algún problema de comunicación veo ahí. Pero bueno, si me permite, entonces le informaremos que ya lo que tienen es lo que tienen que esperar, que no esperen nada más. Bien. La número 2. Ustedes publican obras de mejora de la seguridad vial en distintas parroquias, colocando iluminación LED específica para visibilizar a los peatones que cruzan por los pasos de cebra. También han plantado señales de stop y badenes por las carreteras de todo el concello. Sin embargo, todas estas medidas y señales verticales son insuficientes si tenemos los pasos de cebra borrados o con un pintado muy deficiente que hace que no se vean suficientemente. Un ejemplo de ello son los 2 pasos que existen en la actualidad en la carretera que va al colegio de la Cruz del Sar. A la salida del recinto de la Senra existen 2 pasos muy cercanos entre sí, ambos casi borrados, que confunden al conductor al no saber en cuál de ellos ha de pararse. La carretera pertenece a la Diputación, pero es el concello quien debe velar por su buen estado y, en caso contrario, denunciarlo y solicitar su reparación y mejora. Esta misma carretera, llegada al cruce con la que va a Betanzos, presenta unos baches cuya reparación venimos reclamando desde hace más de 3 meses. ¿Qué han hecho desde el concello en todo este tiempo para que finalmente la Diputación corrija, renueve el pintado de los pasos de cebra y los baches indicados? Corrixo. Estas obras na Estrada Senra, como vostede ben di, son competencia da Diputación, perdón. Es el concello quien debe velar por su buen estado e, en caso contrario, de denunciarlo e solicitar su reparación. No. É o concello quen debe, precisamente, informar, pero non velar polo seu bon estado. O concello non pode actuar en vías que non son da súa titularidade e
ca lectura da súa pregunta realmente parece eso. Bueno, pois eso é o No que está entendiéndome, señora alcaldesa. Velar significa vigilar, cuidar, estar pendiente. Señora concelleira, a ver, volvemos outra vez a un debate así. Sí, contésteme. Vale, pois mire, non lle estou entendendo porque a mellor vostede tampouco se está explicando moi ben. Vale, en todo caso, o que importa que son os baches e efectivamente, ben, están informados e son obras que se van a facer no plan de conservación viaria anual que fai a Diputación, en onde xa están contempladas estas actuacións e que se levarán a cabo antes do verán. Antes deste verano. Sí, verano. do 2019. Bien, bueno, pues a ver si antes de que acabe el curso, por lo menos un sitio tan sensible como es el colegio, yo creo que debería estar más cuidado. La pregunta número 3, que es lo que le decía al principio de mi intervención, venía a preguntar por qué si desde el día 5 les pedimos la documentación del stand de Visoy no nos la habían facilitado. Ya la doy por contestada porque efectivamente el día de ayer, después del día 5, el día 26 ya me la enviaron, lo cual le agradezco. Ben. Le agradezco, si bien, pues como comprenderán, no me servía para lo que yo necesitaba, que era traerla hoy aquí. Ben, vou indicar, porque da forma que vostede ademais falaba antes, parecía que no momento en que o fai, de inmediato se... Non é así, mire. Se lle puxo a documentación a disposición precisamente para este pleno, porque é un asunto de pleno. Vale? E, polo tanto, igual que tiveron en maio, no seu momento, a documentación a súa disposición, neste pleno tuveron a documentación toda a súa disposición. En algúns casos era en formato en papel e agora xa en un formato digital. Vale? Polo tanto, en canto ao resto da documentación que se suele solicitar e cando non formaba parte dun asunto plenario, hai que facer un traballo previo, vale? Que agora hai que descargar das plataformas. Sinceramente, eso sí que é certo que algo que ao mellor se perde. Antes era vostedes darlles, decirlles, aí teñen as carpetas e aí teñen os arquivadores. A día de hoxe, non, hai que facer un traballo previo. Así que se vai facendo realmente cando é posible. De feito, sei que hai algunha documentación máis que está solicitada e que está pendiente tamén de achegar. Infórmolle tamén de que os proxectos municipais que a día de hoxe están en adxudicación son públicos e que non teñen vostedes necesidade de pedilos, xa que os poden directamente descargar. E, bueno, isto xa é un comentario, pero sabendo das dificultades de compañeiros e de outros grupos na oposición en diversos concellos, sinceramente creo que vostedes non se poden queixar da celeridade que se lles dá a documentación aquí en Bergondo. Pero, bueno, tamén, unha vez máis, é unha opinión personal. Como comprenderá, uno pide lo que le hace falta y si un ayuntamiento se lo dan antes, pues mejor para ellos, si no se lo dan después, pues los indios acompañan el sentimiento. Pero no nos podemos estar comparando, porque nos comparamos para todo. Nos vamos a comparar para todo, señora alcaldesa. Pues para si quiere comparar, nos compara. Lo bueno y para lo malo. Muchas gracias, muy amable. Algún rogo pregunta máis? Sí, teño dous rogos. Perdón, Iago. Eu era... Sí? Fora do orde, se podo preguntar unha pregunta, un rogo. As preguntas están vostede as pode facer e os rogos as pode facer. Non estamos todavía no punto de rogos. O único que as preguntas non lle poderei dar resposta por ser formuladas oralmente, e os rogos se toma nota e... Na zona de Bergondiño hai veciños que se deron de alta no saneamento e todavía esa zona non está conectada ca depuradora, pero xa se está a cobrar a depuración. Pregolle que me diga quen ou que nos pase datos, porque sí que é certo que hai unha cuestión pendiente en Bergondiño con bombeos que non estaban en funcionamento e que agora temos que poñer en funcionamento para o próximo. Entón, se nos quere pasar datos, mellor se mira o caso en concreto. Vale, gracias. Si teño dous rogos, se me permite. Si rogo lle rectifique o que dixo, que no ano 2003 o actual presidente da Xunta era meu xefe, porque eu, que seipa, entrei en política no ano 2007. O sea, xefes eu non teño. Vostede dixo antes no pleno que quen trouxe o Vial 21 foi meu xefe. Eu, que eu seipa, vou independente no Partido Popular e non teño xefes. O único xefe que teño é meu pai e miña nai. E o segundo rogo, pregolle que non minta. O Vial 21 parouse gracias a un documento que se facilitou por alguén en donde tanto o alcalde de Sada, o exalcalde Moncho e o exalcalde Pepín firmaron un acordo ca Xunta a espalda de todos os veciños pedindo ese Vial 21 que non estaba incluído na primeira versión.
Prégolle que non minta. Señor E vou- concelleiro, vou- mire, non me vou a rectificar No. porque eu non dixe que no 2003 o señor presidente da Xunta fora o seu jefe. O que dixen é que aparentemente é a día de hoxe é o seu No. jefe, nada máis, vale? Non dixen que no 2003, obviamente, vostede hoxe en día aínda é de veciños de Bergondo, pero o que todo vai indicar é que vostede será o candidato do Partido Xa son o candidato do Partido Popular, como xa Popular. sabes, no? Ben, Pero que lle digo é que non minte. ata que se publique. E eu non minto, non señor, minte, porque non minto, o señor Vial 21 se fixo por detrás sin informar a xente. Se aprobou tamén un plan no Concello e non se informou aos veciños o mesmito que aquí, Un plan por da detrás. Xunta, un plan viario da Xunta. Que pediu o Concello de Bergondo, igual que Un plan viario, con máis propostas. Disculpe, o Vial 21 non existía. Sí. Algún rogo pregunta máis? É o mismo caso que pasou ca senda da Diputación. É un vial da Diputación que pide o Concello de Bergondo, o mismo caso por detrás as agachadas en última hora. Nada máis, gracias. Todo o contrario, señor concelleiro. Moi ben, levántase a sesión. Solamente unha cuestión, xa fora da sesión e non para que conste en acta. Mañán presentaremos unha proposta para convocar un pleno urxente.